E agora lles vamos presentar unha exposición cun tema bastante especial para todos os galegos. Temos a conexión Laguas para cubrir a reportaxe. Boas! Atopámonos aquí no Centro Cultural Marcos Valcárcer que, con motivo do centenario da creación das Irmandades da Fala, presenta estes días unha exposición chamada Saúde de Terra Irmáns. Imos vela. Nesta primeira cabina introdúcesenos a creación das Irmandades da Fala. No ano 1916, vellos regionalistas e novos activistas republicanos reúnense na Coruña para a formación dun grupo que chamaron as Irmandades da Fala, que a pesar de estar formado por xente de diferente ideoloxía, todos eles coincidían na visión de Galicia como unha nación, debido á súa lingua ou historia propias. Aquí podemos ver distintos documentos como, por exemplo, a convocatoria á reunión fundacional das Irmandades da Fala, os estatutos dos amigos da Fala gallega presentados ao gobernador civil en 1916 ou un dicionario castelán-galego escrito polos integrantes das Irmandades da Fala. Tamén preséntasenos o diploma manuscrito e asinado por varios amigos dedicado a Ramón Vilar Ponte pola súa boda. No ano 1918, as Irmandades da Fala deciden rexeitar o término regionalismo e acordan denominarse nacionalistas galegos nunha asamblea realizada en Lugo. Aquí podemos ver a única fotografía coñecida da asamblea, onde podemos ver a personalidades como Vicente Risco, Vánez Fontenla ou Antón Villar Ponte. Aquí podemos atopar o primeiro disco coa grabación do himno galego, a teoría do nacionalismo galego, escrita por Vicente Risco xunto coas súas lentes, e un carné das Irmandades da Fala asinado por Antón Villar Ponte. Como xa dixemos anteriormente, os integrantes das Irmandades da Fala decantáronse por unhas ideas máis nacionalistas, nas que defendían a autonomía económica, política e social de Galicia. Aquí vemos, por exemplo, unha folla do manifesto da primeira Asamblea Nacionalista, unha caricatura feita por Castelao e un artículo das Irmandades da Fala adicado aos emigrantes galegos. Os intelectuais galeguistas consideraban que os partidos españois da época non aportaban nada a Galiza, polo que, no seo das Irmandades da Fala, surdiu a idea da creación dun partido político galeguista. Esta idea produciu discusión internas, que desembocaron na ruptura no ano 1922 en dous grupos. O coruñés, que defendeu a acción política, e o ourensán, que defendía a continuidade das Irmandades como un momento cultural. Aquí atopamos o discurso do doutor Porteiro a fundarse a Irmandade en Santiago. Dous carnés, un pertencente ás Irmandades Nacionalistas Galegas e outro ás Irmandades da Fala. Ou o selo da xefatura das Irmandades Nacionalistas Galegas. Por último, podemos ver unha carta de Ángel Casal a Ramón Vilar Ponte contando a creación da Orga. A ditadura de Primo de Rivera e as teses culturalistas de Vicente Risco fixeron que as Irmandades se decidiran por unha acción máis cultural, o que fixo que promovesen a renovación da literatura, crearan novas editoriais e a revista Nos convertiuse na publicación en galego máis importante da época. Aquí podemos atopar principalmente manuscritos como Arredor de sí, de Otero Pedrallo, Nos os inadaptados, de Vicente Risco e máis alá, de Manuel Antonio, ademais da obra da Terra soballada de Ramón Cabanillas. Vicente Risco defendía a arte como unha actividade política máis e dicía que os seus políticos debían practicala e promovela. Un primeiro paso foi que as artes incorporasen asuntos galegos ás súas obras para que os povos se sintiran máis identificados. E un segundo foi buscar na paisaxe diferenciadora e na súa historia unha forza de personalidade de seu. Nesta cabina podemos destacar a pluma de Castelao, unha caricatura de Antón Vilar Ponte feita por Álvaro Cebreiro e a pluma e pincel pertencentes a Álvaro Cebreiro. Atopámonos hoxe aquí con Vicente Risco, que fixo un oco na súa apretada axenda para atendernos. Señor Risco, por que decidiu vostede decidirse pola cultura en lugar da política? A verdade é que a cultura é moito máis interesante que a política. Tamén é moito máis doado chegar a xente do pobo mediante a cultura. Un saúdo para Calviño e ponlles unha boa nota a estes encantadores rapaces. Os nacionalistas galegos pensaban que para a constitución dunha nación dona de sí era necesario a incorporación de ciencias humanas, técnicas naturais e plásticas. Con este motivo, 9 estudantes promoveron o Seminario de Estudos Galegos, que durante os seus 13 anos de vida sumou a intelectuais, eruditos,
e tamén a varias mulleres científicas. Grazas ao Seminario dos Estudos Galegos, fixose posible a publicación dos arquivos, que eran 6 tomos que reunían as achegas intelectuais dos mellores cabezas do país. Desgraciadamente, e por culpa do alzamento fascista de 1936, rematouse esta iniciativa e expoliouse todo o seu patrimonio. Nestoutra cabina podemos salientar un borrador do Estatuto de Galiza, a síntese xeográfica de Galiza por Ramón Otero Pedrallo e a placa orixinal do Seminario dos Estudos Galegos. Nun manifesto escrito no ano 1918 recollese a idea de igualdade absoluta entre homes e mulleres. Nese mesmo ano, créase na Coruña a Irmandade Feminina, que participa en diversas actividades culturais e políticas. O número de afiliadas desta Irmandade aumentou considerablemente durante os anos seguintes. Aquí atopamos un manuscrito do manifesto da primeira Asamblea Nacionalista que trata sobre a igualdade de dereitos entre homes e mulleres, e a bandeira da Irmandade da Fala da Coruña. Os intelectuais nacionalistas viron necesario entrar na prensa para poder divulgar as súas ideas de carácter nacionalista. Algunhas das revistas máis importantes da época son, por exemplo, A Nosa Terra, O Tío Marcos da Portela, Nós ou Galicia. Aquí podemos ver unha serie de revistas, artigos e xornais da época, como, por exemplo, a revista Nós, A Nosa Terra ou Galicia, que foi un xornal da época dirixido por Valentín Paz Andrade. Aquí remata a nosa reportaxe sobre a exposición Saúde e Terra, Irmáns. Esperamos que vos gustara e que disfrutarades da visita. Vémonos noutra semana en Conexión Lagoas. Como xa diximos anteriormente, me cago en Dios. Dixemos.